A mañá imos a falar agora de consumo na nosa provincia. Hoxe, a Unión de Consumidores de Galicia vai lanzar os resultados dun estudo que fixo esta organización sobre a cesta da compra en Galicia. Máis de 1.100 enquisas en todo o territorio autonómico e tamén na nosa provincia. Así que aproveitamos, para pedirlle que nos centraron un pouquiño eses datos tan interesantes no que nos atinxen na provincia de Pontevedra, e así o fixeron, como sempre, con moita dedicación. Miguel López, secretario xeral da Unión de Consumidores de Galicia, moi bo día. Hola, moi bo día, Viviana. Bueno, un interesante estudio sobre o consumo e tamén sobre como cambiou o consumo de alimentos por mor da crise. En primeiro lugar, Miguel, algunha conclusión xeral do estudo a nivel autonómico? Bueno, a verdade é que o estudo podemos decir que abrangue ou se centra en tres aspectos principais, ¿no? Un deles sería estes aspectos económicos que teñen que ver pois en canto gastamos na compra, canto dedicamos a produtos de alimentación, e tamén o comparamos con respecto a, como ben dicías, antes da crise, non? Se mudou de alguna maneira e que hábitos mudamos con respecto a antes da crise, atendendo esas maiores ou diferentes dificultades económicas que poidamos ter nos fogares. Pero tamén facemos referencia a outro tipo de hábitos de alimentación que puderon cambiar, por exemplo, con respecto a compra de determinada tipoloxía de produto, e tamén nos pareceu moi importante afondar un pouco en cuestións que teñen que ver con hábitos de vida saudable, o que é unha dieta equilibrada, coñecer tamén un pouco as costumes dos galegos en materia de alimentación con respecto a con que frecuencia adoitan consumir determinados grupos, os distintos grupos de alimentos, lácteos, carnes, peixe, etcétera. Sí, interésame moito a parte de onde mercamos, porque, está o comercio local pasando por un momento delicado. Para a semana imos a ter o mércores unha mesa redonda, un debate aquí con varias persoas, varias voces protagonistas, e tamén coñeceremos historias puntuais de comercios que están dando coa clave, pero realmente nestes momentos na provincia está habendo certas campañas, agora mesmo en Teis, pero houbo en Cangas tamén, campañas de comerciantes que chaman a atención sobre a situación delicadísima do pequeno comercio ante a irrupción de internet, etcétera, grandes superficies. Gustaríame que nos contara, Miguel, que empezara por aí, falándonos dos hábitos de compra, onde imos mercar na provincia maioritariamente, tamén de aí podemos sacar conclusións con respecto a este asunto. Pois a verdade é que por tipoloxía de establecementos creo que non lle vai caber ninguna dúbida aos ointes de que o supermercado, o formato comercial que máis ou o que máis acuden os pontevedreses a facer a compra, do mesmo xeito que o fai o conxunto dos galegos e das galegas. Pero quizáis nunha porcentaxe un pouquiño máis reducida, no caso de Pontevedra, un 85%, casi un 86% recoñece que acude a un supermercado. Por suposto, como vos podedes imaginar, non compramos exclusivamente nun formato de establecemento, compramos cousas no pequeno comercio, compramos cousas na praza, nos mercados e tamén, por suposto, nos supermercados ou nos hipermercados. Pero está claro que a aposta mayoritaria dos galegos e dos pontevedreses, máis concretamente, é o supermercado. Sin embargo, empezamos a ter unhas cifras bastante interesantes en lo que refire a mercados e prazas. Aquí as cifras son sensiblemente superiores á media de Galicia, que se move de alrededor dun 27%, e no caso da provincia de Pontevedra estamos chegando a un 37% de persoas que sinalan que realizan compras nas prazas e nos mercados de abastos, o cual parece unha boa noticia, non? Que parece que nos imos que esas apostas que decididamente moitas localidades da provincia están a facer por recuperar as prazas e os mercados, parece que están tendo a súa correspondencia por parte de uns sectores importantes da cidadanía. Tamén temos que dicir que son as persoas maiores as que máis apostan na provincia de Pontevedra por este formato, pero empeza a haber un importante impulso no segmento de edades que comprende o que vai dos 40 aos 50 anos, tamén unha boa noticia, nos parece. Con respecto ao pequeno comercio que facías referencia especificamente, pois sí, aquí as cifras quizáis, son semellantes ás de Galicia, nos movemos alrededor dun 30%, no caso de Pontevedra un pouquiño máis no conxunto do territorio autonómico, que pasa do 31%. As cifras, de todos os xeitos, para nós non deixan con independencia do que acabas de comentar, creo que hai marxe para a esperanza, porque a propia organización que represento xa nos anos 2012, 2016, con motivo da realización de outros estudios centrados en hábitos de alimentación ou en confianza en establecementos de alimentación, amosaba que o pequeno comercio tiña unhas cifras
de opción ou de elección por parte do consumidor inferiores ás que recolle este estudo que realizamos, cuxa mostra se realizou entre setembro e novembro do pasado ano, o cual, quero dicir que parece que é unha boa noticia, non, que pouquinho a pouco pois ese comercio, ese pequeno comercio pode ir reflotando, se vai especializando, e parece que hai segmentos de poboación, xa che digo, no caso do comercio pequeno, sobre todo van a ser as persoas máis novas, as persoas en grupos de idade entre 18 e 30 anos, entre 31 e 40 anos, as que máis parece estar apostando polo rexurxir do pequeno comercio de alimentación. Moi interesante isto que nos conta Miguel. Outro asunto, outra pregunta, mudamos moitos hábitos de compra na provincia despois da crise? Pois a verdade é que sí, hai un importante número de persoas, máis dun 63% dos pontevedreses sinalan que modificaron algún hábito de compra desde antes da crise con respecto ao que fan agora. Preguntábamos evidentemente cal son eses cambios, non? Os máis significativos pois é a procura de ofertas, porque máis dun 70% dos pontevedreses di que presta máis atención ás ofertas a hora de realizar a compra. Tamén un dato moi interesante e moi positivo, porque máis dun 64%, casi un 65%, afirma que ten moito máis cuidado a hora de desperdiciar alimentos, que os aproveita de mellor maneira e que tamén fai un uso dos sobrantes na súa casa para elaborar novos platos. É dicir, que somos conscientes de que temos que desperdiciar menos alimentos, tanto a hora de comprar como tamén na hora de cociñalos e despois de consumilos na casa. E por último, tamén unha porcentaxe un pouquiño máis pequena que na media, con respecto á media de Galicia, que queda clavada no 50%, en Pontevedra algo máis do 48%, tamén que sinalan que a marca branca sigue sendo, bueno, pues un terceiro cambio que produciron ou que puxeron en marcha os pontevedreses para intentar lidiar un poquinho coa situación económica a hora de adquirir alimentos. Algo que ademais tamén pois se corresponde coas cifras que estamos a coñecer por parte de outros estudios, de consultoras que evidencian que a marca de distribución sigue consolidándose na nosa comunidade autónoma. Aínda non chegou a tocar teito, pero a verdade é que se consolida e efectivamente parece que é unha opción clara para casi a mitad dos consumidores galegos. E por produtos, Miguel? Que produtos consumimos máis ou aqueles que vos chamaron a atención os resultados extraídos na provincia? Bueno, a verdade é que nos preocupaba un pouco en ese segundo bloque do estudio, que queríamos saber un poquinho, pois que tal como nos alimentamos, se nos alimentamos ben, e sobre todo por segmentos de idade tamén, se estamos facendo ben as cousas. E a verdade é que, bueno, sobre esas recomendacións xerais, que nos no noso caso, porque sabedes que é moi habitual atopar información ao respecto de como debe ser a frecuencia de consumo de determinado grupo de alimentos, pois a lo mellor a Organización Mundial da Saúde dá unha información, consellos médicos ou profesionais da medicina nos poden dar outros nutricionistas, pero en principio básicamente toda esa información podríamos decir que se engloba nas recomendacións que fai a Ecosan, a Axencia Española de Consumo, Nutrición e Seguridade Alimentaria, e seguindo un pouco os parámetros da propia Ecosan, fixemos a nosa enquisa e comparamos un pouco que nos din os galegos e os galegas, non? E concretamente os pontevedreses. Podemos dicir que temos boas cifras no que refire ao consumo de pan, de lácteos e de froitas, porque máis do 70%, ou casi un 70% no caso da froita, afirman que consumen a diario, e entre os que o consumen tamén entre 3 e 6 veces a semana, por exemplo, no caso da froita chegamos a un 80%. É recomendable un consumo diario, pero bueno, hai que ser realista e vemos que as cifras non están de todo mal, non? Sin embargo, cando falamos de verdura, que tamén é unha recomendación prácticamente por parte de todos os profesionais de que se deba consumir a diario, aí todavía as cifras sinalan que nos queda moito camiño por percorrer, porque entre os que o comen a diario ou entre 3 e 6 veces a semana non chegamos aínda ao 60%, cal quere dicir que hai un porcentaxe de persoas moi importante, un 25% que non a consume máis que 2 ou 3 veces, e incluso máis dun 10% que non a consumen ningunha vez á semana. Aquí queda moito por facer, sobre todo no grupo de persoas máis novas, as de 18 a 30 anos son as que menos consumo de verdura manifestan facer. Se fala o grupo de patacas, legumes, pastas e cereais, aí creo que sí estamos cumplindo esas recomendacións, nos movemos dentro desa frecuencia de consumo de 4 ou 6 veces por semana, e o está a facer prácticamente ben todo o conxunto da cidadanía de Pontevedra. E no caso do consumo de peixe, pois tamén unhas moi boas cifras, tamén temos que decir que son os galegos por provincia que máis consumo de peixe fan, porque decididamente, bueno, algo podería intuirse quizáis, non?
pero bueno, é evidente que hai unha boa aposta polo produto e precisamente por un elemento que é tan importante para a conformación do noso tecido socioeconómico e no caso da provincia de Pontevedra máis. Os que máis peixe consumimos e os segundos que máis pan consumimos, non? Nos gañan Ourense. E os segundos que máis consumimos, efectivamente. Temos un problema todavía significativo e estamos aí, nos movemos máis ou menos casi con respecto á media do conxunto de Galicia con respecto ás carnes roxas e procesadas, das que sigue habendo un consumo demasiado importante, porque máis dun 50% dos pontevedreses sinalan que consumen con 3 ou máis veces á semana, cando as recomendacións para este tipo de carnes adoitan centrarse nunha vez por semana ou consumos esporádicos. Aquí, bueno, é quizáis unha das asignaturas onde máis suspendemos, pero en conxunto non só pontevedreses, sino todos os galegos. Así que hai que comer menos carne vermella e máis verdura. Conclusión, de peixe vamos bastante ben. Miguel, pois moitísimas grazas por todos estes datos interesantísimos no que se refire aos produtos, a onde mercamos. Isto é unha clave moi importante, o que non se contaba de que hai lugar para a esperanza, e neses hábitos que se van consolidando e que analizou a Unión de Consumidores de Galicia nese estudo que se presenta hoxe e que nos desglosades para a provincia. Moitísimas grazas, Miguel López, secretario xeral da Unión de Consumidores de Galicia. Gracias a vos. Un saúdo, grazas.